postura do Goberno de España, do Goberno Central, coincide coas representantes, coa nosa postura no Comité das Rexións e coa postura tamén dos nosos eurodiputados. Por lo tanto, actuamos unidos, queda un longo camiño por diante, pero eu espero que se manteña esta unidade e que ao final cousas fundamentais que defendemos teñan éxito. A primeira é que a política de cohesión ten que seguir sendo fundamental. As comunidades autónomas que somos as que executamos unha parte moi importante dos fondos europeos e ademais as executamos con moita eficacia. Estamos vendo agora, por exemplo, cos fondos MRR, os fondos Next Generation, que foi unha execución centralizada con moitísimos fallos e moitísimas ineficacias. Isto é o que se pretende agora neste novo marco financiero, por lo tanto, lanzamos esa mensaxe de que non se cambie o modelo que estaba funcionando, por lo tanto, necesitamos que siga a cohesión, necesitamos saber as cantidades certas das que vamos a dispoñer, non pode quedar a decisión de cada Estado o que vai repartir de fondos europeos entre as rexións e os concellos, e ao mesmo tempo tamén no diseño das políticas nas que se van a empregar eses fondos, necesitamos ter a participación que temos a toda agora co Estado, co noso Goberno Central. Non pode ser que sexa o Goberno que decida exclusivamente o que hai que facer en cada rexión, en cada concello cos fondos europeos. Entendemos as complexidades, entendemos que estamos ante un novo escenario, entendemos que tamén hai outras prioridades, pero hai prioridades que deben ser mantidas.